O alcalde de Ribeira e o concelleiro de Turismo procedían esta mañá ao izado da bandeira azul na praia de Coroso. Tras 5 anos sen el, o distintivo volve a ondear nun dos areais máis emblemáticos do municipio, como un reclamo para o turismo, un sector que precisa de todos os esforzos para a súa recuperación. Ribeira chegou a ter 5 bandeiras azules. A decisión de non optar a elas non foi caprichosa, porque pasamos dun tempo onde era fácil ter 50 ou 60 socorristas a unha etapa onde dificilmente somos quen de cubrir apenas 2 dúcias de socorristas. Eso fixo que en aquel momento, para intentar que a maioría das playas puderan ter socorristas, pensar que a bandeira azul de Coroso, que nos exige cando menos 10 socorristas, podía ser unha boa alternativa, non? Hoxe en día, volvo a repetir, hai un menor número de socorristas, pero a través da Asociación de Empresarios, a través do Concellal de Turismo, se nos fixo chegar esa necesidade que ten de que Ribeira teña cando menos unha bandeira azul para así que sea a enseña de todas aquelas playas do municipio que temos e que teñen os mesmos servicios que ten a de Coroso, non? Servizos que, tal e como indicou o edil de Turismo, garanten a máxima seguridade e excelencia en todos os areais do municipio. Sabedes que é un concello que ten 15 km de playas e o concello que máis playas ten na Coruña, con o cual son, digamos, unas playas onde todo o mundo pode disfrutar dellas e esperamos que venga la gente porque pensamos que ofrecemos todo tipo de seguridad e los turistas aquí van a ser moi ben recibidos. A recuperación da bandeira de Coroso supón un primeiro paso, posto que o obxectivo do concello é solicitala para outros areais en vindeiros veráns, sempre cando se poida axilizar o proceso de contratación de socorristas.